A Fundación Manolo Paz acollerá este venres e sábado as súas segundas xornadas que retoman esta impresionante localización como emprazamento para a realización deste foro da reflexión que tratará a relación existente entre a natureza e a arte. E de proxectar cambados en diversas extensións. Unha delas, cambados natural ou cambados da paisaxe e tamén a combinación da paisaxe coa arte. Dese retoque humano que é realmente complicado en moitas ocasións, que é ser capaz de intervir na paisaxe natural e que a paisaxe natural mellore. Eso que temos aquí, eu creo que todo o mundo cando entra pola porta e entra neste espacio sale coa mesma sensación de, agradable, de paz e de poder disfrutar da beleza do lugar, Nesta segunda edición, a Fundación Manolo Paz recoñecerá a labor de Ramón Pereiro, que se entregará o venres ao mediodía. Haberá tamén unha exposición Paisaxes sen título, a que precederán diferentes conversas entre especialistas sobre a pintura e a paisaxe. Unha ruta guiada polo Umia ou unha cata de viños son só algunhas das actividades que se desenvolverán ao longo destas xornadas que terán como colofón musical final ao grupo de Jazz Trío. Estas xornadas son de balde.